problema que significa para ti vestir os teus fillos? Oi, para min é un orgullo moi grande. Síntome moi feliz cada vez que teño que preparar os traxes. Para min é impresionante, o sea, vivo moitísimo isto, disfruto moitísimo. E vexo eles realmente que o fan bastante ben. Entonces estou moi orgullosa de facelo e de que o disfruten eles tamén, claro. Vistes fillos e agora vistes netos. Sí, porque a tradición non se pode perder. Agora un xa o ano pasado xa empezou, este ano empézanos a pequerrichiña, a nena, e realmente estamos moi contentos. Eu estou moi contenta de que ela tamén queira seguir. Ademais de vestilos, encárgaste de que este o traxe perfecto. Axudas na súa elaboración? O traxe, sí, procurei guiarme un poquinho pola tradición que había aquí, porque eu non son de aquí, entonces pois procurei guiarme polo que se fixo sempre, de toda a vida aquí no Pou. Compras o mantón que che gusta, e si o pantalón elaborei-o eu, fixen-o eu, os nenos, e si, procuro involucrarme bastante no que é o traxe. As legues tamén, as de aquí, as que son propias de aquí, son todas lisas sin nada desto. O que pasa é que son moi malas de conseguir, sabes? Entonces, pois estas tamén trouxémosllas. É un modelo tamén moi bonito, vai enlazada unha correa na outra hasta o cima e queda moi bonita tamén. As chocas é tamén unha das partes fundamentales do traxe porque ao bailar, as chocas teñen que levar o son dos bombos, o sea, no baile. Claro, o bailarín ten que bailar acorde ao que está sonando. A pañoleta tamén é outra parte do traxe que se pon, principalmente para que, cando pos o pucho, non baile tanto, sabes? É a función, vamos, creo que a máis principal de que leven a pañoleta posta o pañuelo. O antifaz, pois tamén é para máis ou menos quitar a vergonza, sabes? Miriam, cantos anos tes? 34. E fuches das primeiras mulleres ou a primeira que bailou coa máscara. Sí. Contame un pouco a historia. Pois nada, un día de ronda, antes aquí sempre bailaban os homes, rapaces, e un día de ronda, un día calquera, pois arranquei a bailar no medio duns cuantos bombos que quedaban medio rezagados. E claro, a miña mãe xa me viu e xa me dixo, dice, bueno, pois se queres bailar, pro ano que ven teño o traxe montado. E tal cual. Levo 18 anos bailando xa. Que representa para ti a máscara? Moito, moito. É un orgullo moi grande, a verdade, vestirse de máscara. Somos admirados, a verdade, por todos os veciños. E aquí tamén estás deseando que chegue o día de que veña o entroido para bailar, para vestirse, tocar os bombos e todo. Despois pasa ese tempo, por exemplo, despois en cuanto pasa o martes de carnaval, en cuanto empeza a cuaresma, xa non sona un bombo. E aquí nunca se tocou na cuaresma. E despois durante todo o ano lévalo ben, pero en cuanto chega eso, pasan navidades, xa estás deseando outra vez que volva a empezar a historia. Falas dos bombos porque a máscara leva un compañeiro inseparable que é a música. Sí, sin duda. A máscara é o típico de aquí, a máscara baila o son dos bombos. Non corremos, non saltamos, non, bailamos o son dos bombos. Hai algo que identifica a máscara, que é o pucho que levades sobre a cabeza. Podesme falar sobre el?
Pois o pucho, nada, é un sombreiro ou un armazón que lle queiras poñer e despois alambres ou antiguamente eran feitos de bimbio, de ramiñas de bimbio, e antiguamente tamén era feito con papel. Despois houve uns anos que non sei se por comodidade, se por qué, non se utilizaba o papel, pero agora volvemos a utilizar o papel para decorar os puchos. O pucho non se pode nin quitar nin mover. Pois non, é complicado un día de aire, sí que é complicado bailar. O vestir o traxe cambia a personalidade de que non leva? Eres outra Miriam diferente? Non é que seas outra Miriam diferente, pero sí que, a ver, como te sintes orgullosa, sí que como que che cambia a planta, sabes? Vivino desde pequena, que hai aquí, pois eso, a distinción básica é que unha somos todos, grandes, pequeniños, vellos, o sea, xente maior, está encantada de que lle vayas tocando pola casa, aunque moitas veces igual lle vas tardísimo, ábreche a porta igual, o que non che abra a porta, igual te está escuitando desde a cama, encanta lle escuitarte, como tocan os bombos, e a verdade é que o vivilo desde pequeno, pois é unha maravilla. Que función ten o caxato no traxe? Pois o caxato, bueno, unha sirveche a hora de andar e moverte, como hai veces que ves pouco hacia os lados e tal, pois sirveche como punto de equilibrio, pero pois a hora de bailar xa non é equilibrio, o sea, a hora de bailar é simplemente lucilo, non... Miriam, hai unha máxima para a danza das máscaras, cual é? Pois para que te consideren unha boa máscara, desde sempre se dixo de que unha boa máscara é a que é capaz de bailar encima do cu dunha tega. Unha tega é un caixón de madeira que antiguamente usaban aquí como medida de medición, para medir o trigo ou así. Movémonos co fulión, o sea, a máscara sola non ten sentido. A máscara vai acompañando os bombos, aixadas, corna, gaitas, todo. E vamos con eles, o sea, donde vai o fulión, aí está a máscara. Estas son as chocas que se usaban basicamente antes e agora. As chocas son as que usaban as cabras, a facenda, a res, e os badales, isto chamaselle badal, o badal é feito con corno de cabra ou de ovella ou incluso de vaca tamén algún. O sonido cambia, o sea, non é o sonido dunha choca recién comprada, porque se rebate, o sea, púlese toda a choca, isto tamén axudan as cabras a pulila, pero púlese toda a choca e despois cada un vaille facendo os golpiños que quere, porque despois tamén cada xente que tiña cabras tiña un toque, entón así, se algún día perdías, por exemplo, a facenda ou tal, sentías ese sonido, entón dicía, pois andan por ali, ou sabes? Entón por eso cada un rebatíanas todas para que cada rebaño tuvera o seu toquiño. E despois os cinturóns que levamos nós, o sea, cada un vai poñendo o número de chocas que lle parece, o sea, dependendo da cintura que teñas ou de como seas, pois máis ou menos. E tamén depende do tamaño da choca que uses. Se a choca é máis grande, claro, pois menos cantidad. Pero bueno, cada un elige o número e o tamaño que quere. Dependendo do sonido que queira aportar o fulión, porque a choca como baila o son do bombo, entón a choca tamén aporta o seu sonido, igual que a ixada, igual que a gaita, igual que a corna, o sea, as chocas aportan o seu toque tamén a música do fulión. Os bombos, nada, os bombos son feitos tamén de pel, isto é de piel, e o armazón trátase de facer dunha madeira que pese pouquiño. Porque, a ver, ao fin e ao cabo son voluminosos, sobre todo estes, por exemplo, que son de nenos, pois claro, sobre todo subir costas e esas cousas, os rapaces costalle máis. Este é o mazarico, este é o que usamos para tocar, e tamén o mismo, faise tamén unha madeira co bombo, vale, algo lixeiriño, porque este toque de fulión, a verdade é que sí que cansa moito, porque é continuo, non tes dous mazaricos para ir alixeirando o toque. Este tócase cada bombo con un mazarico solo, e a verdade é que cansa moito o brazo.